como entramos, por exemplo, nunha clase de Classroom de Elisa. En primeiro lugar, temos que ir ao noso correo IESPOBRA e aí recibimos un convite. Entramos e vemos que temos o convite para unirnos e damoslle a unir. Automáticamente pode pasar isto, que neste caso o meu navegador que está facendo? Estáme mandando a miña conta por defecto. Cal é a miña conta por defecto neste ordenador? pilarponte@gmail.com, que é a miña conta persoal. Entón, ao abrilo dende aí, que me di? Que non pode acceder a esa clase. Que teño que facer? Darlle volver a clases, onde aquí podedes ver as clases que teño na miña outra conta, e o que tedes que facer aquí é cambiar de conta, e vir aquí e darlle a conta que sexa IESPOBRA. Unha vez que entrades na vosa conta IESPOBRA, vos sabedes sempre en que conta estades, porque clicades aquí, xa sen clicar, simplemente con poñervos en riba, xa vos pon en que conta estades agora mesmo. E vedes que eu agora mesmo sí que xa estou na conta que ten o dominio iespobra.com. E aí xa podo ver as miñas clases. Neste caso, vexo a clase de matemáticas a que me acaban de convidar e doulle a unirse. Doulle a unirse e automáticamente se me abre a clase. Agora imos ver como nos unimos a un encontro a través de Meet, que é a aplicación para as videocharlas. Vedes aquí que hai unha ligazón, enlace de Meet, aquí. Clicamos e automáticamente se nos abre. Ben, nós neste momento, que estamos vendo? Neste momento estamos vendo como se nos ve a nós. Vale? É dicir, tedes que mirar que non haxa ningunha inconveniencia por detrás, que non se vexa nada que non queredes amosar. Vedes que está o micro activado, que está activada a cámara. Cando vos esteades en unha conferencia sempre podedes clicar e desactivar o micro nun momento determinado ou clicar e desactivar a cámara, vale? Temos que entrar coas dúas cousas abertas e unha vez que entramos coas dúas cousas abertas, dinos, Elisa Costa Fernández está nesta chamada. Entón, nos damoslle a unirse agora e xa chegamos a ver a Elisa que xa nos está esperando aí, xa saudamos. Hola, Elisa. E xa estaríades dentro da aula e da charla con Elisa ou con calquera outra profesora ou profesor que queirades. Ata aquí o tutorial de como entrar, vale? Ata logo.